Ribadumia quere que a súa festa do pan chegue a maioría de idades sendo de interese turístico de Galicia. O Concello presentará a solicitude ante a Xunta para que o vindeiro ano a cita teña esta consideración. Dando estes pasos para, bueno, pues dar ese salto, digamos, de calidade en canto á promoción deste evento gastronómico en Ribadumia e que se poida chegar a todos os puntos de Galicia e tamén, por suposto, a todos os puntos de España que poida ser, non? Mentres, a organización ultima os preparativos para a 17ª edición, que se celebrará o vindeiro 11 de agosto. Un dos escenarios será os Muiños do Batán, que como cada ano acollerán a recreación da Moenda ás 9 da noite. Que aí nos Muiños do Batán se vai a facer, bueno, pues digamos, unha experiencia, como se ven facendo todos os anos, de como se moe o pan e como se fai todo ese traballo para todas aquelas persoas e todos aqueles visitantes pois que se acerquen a esta festa do pan. As demais actividades desenvolveránse na Carballeira a partir das 5 da tarde, ademais do obradoiro infantil de elaboración do pan e o concurso de postres caseiros e empanadas de millo, tamén será o escenario da cea de confraternidade a partir das 10 da noite. Hai precios moi populares, a cea como ven sendo todos os anos, unha cea tradicional, bueno, composta por ovos, ovos e unha ración de pan, pois €1, unha botella de viño tinto do Salnés, pois vai estar en torno a 1,50 e despois, pois digamos, pois postres e outro tipo de produtos que os veciños e veciñas e todos aqueles visitantes pois poden degustar aquí, pois van a ser a precios moi populares. Este ano os asistentes tamén poderán gozar da exposición Co pan e o viño Ándase o camiño. Inaugurarase no auditorio ás 8 da tarde en colaboración cos amigos do Camiño Portugués.